Non che teño que dar ninguna explicación. Ademais, só son o teu profesor e o teu director. Defraudaches. Joder. Abril, espera! Abril, dixen que non. Sí. Bruno, sabéis que non se poden ter relacións cos alumnos, non? Tes unha relación con un alumno? Non, que dicides, pero non. O sea, Abril dixen que non. Pois a Laura non a podemos coller. É a líder do grupo. É porque non. Bois días, Bruno. Buá, que mala cara tens. É que non dormi nada, sigo tendo pesadelo. Con ese día, non? Sí. Xa, a mí tampouco se me olvidou. Que faz aquí? E a ti? Preguntei o primeiro. Mandaron intentar entrar na aula 25. Que pesado, xa vos dicen que aí só hai expedientes. E por que non os deixáis entrar? Porque só estamos nós autorizados. Autorizados por quen? Pois por Luna, que é a inspectora. E pasa todo o día aquí? Sí, claro, no internado. Lucas, por que estamos aquí? Teño medo. Tranquilo, estou contigo, non permitirei que te pase nada. Dios, Dios! Hasta aquí cheguei, non podo máis, este vou demostrar quen son eu. Lucas é meu, ademais vou aclarar unhas cousas a Luna. Tom, os resultados dos análisis das alumnas. É ela, sí, que son as correctas. Luna, estás me escoitando? Luna! Bruno, temos un problema. A policía quere vir facer unha investigación. Algo rutinario. Como? No. O sea, non poden vir aquí. E que lle digo? Mira, señores, non veñan porque o noso internado non é normal. A ver, que tampouco temos que esconder. Bruno, ti non enteraste? Ninguén, escoita ben, ninguén pode entrar na aula 25. Pois cando veñan, pois, eu que sei, xa pensaremos algo para que non entren. Veñan hoxe pola tarde. Joder. Joder. Dios, que frío hai, non dormi nada. Eu dormi ben, pero non se chive xa un día. Eu tampouco dormi moito. Claudia non veu xa unha noite. Si, sí, chegou foi media hora. E onde estaba? Dixenlle que fose vixiar a Lucas a ver se encontraba algo. Nada, ao final pillou. Estou farta, que nos entrar por as boas ou por as malas. Hola, alumnas. Espero que os vosos días no internado vayan ben. O internado é igual a unha merda. Pois a mí gustame, porque estou cerca de ti. Bueno, imos cortando o rollo, que aquí temos cousas que facer. Cousas privadas. Si, sí, bueno, estamos aquí tamén para dicirvos que vai vir a policía a facer unha revisión. Por? Que hai que revisar? Cousas normales, se vai todo ben, se funciona a calefacción. E eles sí que van entrar na aula 25. Non, Bruno. Ei, a Bruno non lle fales así, eh? Que pasa, mórache? E se fose así, que? Que fácil eres abrir. Bueno, bueno, xa! Compórtense. Estamos nun internado. E agora poden sair. En canto da policía, non pasa nada. Claudia, teño que falar contigo sobre a prova que fixeches. Ahora, queria falar un momento con Lucas. A mí non me importa. Ou ves ou conta con suspender matemáticas. Que pá, deixame sair. Demasiado tarde, pensáralo antes. Que fixen? Por que faz isto? Porque me molestas. Ora vais descubrir quen son eu. Luna, teño que falar contigo, creo que alguén entrou na aula 25. Que? Como pasou? Cal é o problema? Ai, que non era verdade. Ai, Sandra, non estuvo a perder tempo, sabe? Que faz? Por que fechaches? Ah, é que temos que falar dunhas cousas. Pero, Sandra, non entendo. Podes abrir, por favor? Ou senón... Ou senón que? Vai parar? Ven, a que non me importa, eh? En serio, estás tola. Sempre pensei, pero non me dou conta de que é verdade. Molestadesme, vos molestadesme. E non tou tola. Vos? Si, sí, vos. Ah, que non estás só. Claudia! Claudia, estás ben? Que lle fixeches? Nada, está dormindo. Pero agora
si quero falar contigo, claramente. Buah, viste só Luna, non o acto? No, estuve buscando con Claudia, quedamos para falar. Mola, che, pillín. É, a ti, a Olivia. Bueno, non te vou dicir que non. De feito, estamos aí empezando algo. E é iso? Hostia, é de Luna. Non podo volver a pasar. Ok. María! Veña, andadle! Sandra, sabes que o que estás facendo non está ben? Por que fas isto? Eu non fixei nada. Que non fixaches nada? Pareces pouco meterte con Lucas! Lucas é meu! Ti e Lucas estáis xuntos? Si, sí, estamos xuntos! É solo meu! Sandra, mírame. Xa fixaches isto antes, sabes que non é a solución? Outra vez, que dís? Nada, querida. A ti, que máis te das, a total vas a quedar igual. Para! Ti cala que tamén vas a morrer! Ti, porque non me deixes estar con Lucas, e iso non me convén. Prometo que deixe de beber, pero por favor, non me mates. A mí en realidade non me importa que estés enamorada dele. Simplemente Lucas é un cable para min, que me axuda a seguir no proxecto. Pobre estúpido, penso que o quero.